Como prometido é débeda, hoxe vou comezar a explicar os temas de literatura galega que entran na Sabao. A canle vou a estruturar primeiro mediante un resumo de cada un destes temas e despois entrarei a profundizar en cada un dos autores con comentarios das súas obras ou con algunha cousa que me propoñades. O primeiro dos temas que nos toca tratar é a literatura galega de 1916 a 1936, coa poesía, en concreto das Irmandades da Fala. Pero para tratar este tema non podemos comezar directamente cos autores. Compre redactar, explicar primeiro o contexto xeral. Este contexto vai nos servir para as 4 primeiras unidades, porque todas se corresponden co período dende 1916 a 1936. Para comezar con este contexto, a mí sempre me gusta facelo explicando un pouco a situación no Estado español en xeral, e que en 1916 estábamos inmersos na crise da Restauración, co auxe dos movementos nacionalistas, agraristas, etc. Máis tarde, en 1931, comeza en todo o Estado español a Segunda República. E en 1936, cando finaliza esta etapa literaria, cando tamén comeza a Guerra Civil, co golpe de Estado. Na situación concreta en Galiza, temos que destacar varios puntos. É moi importante falar da situación da fidalguía, que era unha clase en decadencia que se estaba vendo obrigada a desfacerse de todas as súas rendas e patrimonios. Moitos autores desta época tomaron a fidalguía como unha clase social ideal, símbolo da defensa da nosa terra, do noso idioma, mentres que como oposición representaban unha burguesía castelanizadora. Esta era unha clase que cada vez ascendía máis e xa se consolidara definitivamente. Dentro da situación da poboación de clases máis baixas, a emigración estaba en auxe e cada vez máis xente marchaba cara ás Américas na busca dunha vida mellor, dunha mellora económica. Ademais, houbo un movemento de poboación moi importante dende o sector primario cara a outros como poden ser o sector secundario ou o sector terciario. Antes comentábamos dentro da crise da Restauración que se estaba a producir no Estado español o auxe de movementos como o nacionalismo, o movemento obreiro. En Galiza é importante comentar o agrarismo, que foi un movemento que buscaba solucións para a situación agraria, a situación do campesiñado en xeral. E dentro disto formáronse varias asociacións, como poden ser Solidaridade Gallega ou a Liga Agraria de Acción Gallega. Dentro desta, destacou a figura de Basilio Álvarez, e ambas o que buscaban era a redención dos foros e acabar co caciquismo, que seguramente, como xa teñades visto en Historia de España, era un dos piares fundamentais do sistema de turnos propio da Restauración. Moitos dos autores desta época identificáronse políticamente con este movimento, e de feito Ramón Cabanillas, un dos autores que nos toca estudar neste tema, escribiu o himno da Liga Agraria de Acción Gallega, que truxen hoxe para que poidamos lelo e así nos quede un pouco máis claro o que buscaban. O comezo do himno di así: Irmáns, irmáns gallegos, dende Ortegal o Miño a folla do Fouciño fagamos rebrilar. Aquí podemos observar como o agrarismo era un movemento que chamaba a revolución social, un movemento para a mellora das condicións dos labregos. Outro movemento importante foi o nacionalismo. O nacionalismo en Galiza foi unha evolución do previo galeguismo, que era unha reivindicación da lingua, da cultura galegas, e concretouse nas Irmandades da Fala. As Irmandades da Fala foron unha asociación formada en 1916 na Coruña por Antón Villar Ponte e que buscaban unha defensa do idioma como método de recuperación da nosa cultura, a cultura propia, a cultura galega. A ela asociáronse moitos autores que máis tarde imos estudar e de feito un que non entra no temario pero que tamén é bastante importante, Manuel Lugris Freire, escribiu un poema que reflicte perfectamente o que buscaban as Irmandades da Fala. Tamén o truxen, para que isto se faga un pouco menos aburrido e poidamos comprender dun xeito un pouco máis concreto o que buscaban. O comezo do himno das Irmandades da Fala dicía así: Na fala galega vive a alma da nosa terra, a redención de Galicia nos seus acentos latexa. Pobo que o seu verbo esquece e traidor a natureza. Como irmáns, todos falemos a nobre fala galega. Nel queda plasmado o espírito de recuperación da cultura galega mediante a fala, o que xa comentábamos antes. As Irmandades fundáranse en 1916
pero non foi ata 1918 cando se declararon abertamente nacionalistas. Porén, en 1922 dividíronse en dúas ramas, a rama máis política e a rama cultural. Dentro desta formouse a revista Nós, con Vicente Risco como director xeral e Castelao como director artístico. Ademais, tamén podemos destacar a redacción da publicación A Nosa Terra, que foi o voceiro das Irmandades da Fala. Dentro de todo este contexto, coa decadencia da fidalguía, a consolidación da burguesía, a emigración, o movimento do sector primario cara a outros sectores, o agrarismo, o nacionalismo, xurdiu unha poesía que era continuadora das tres liñas principais do Rexurdimento galego, que herdaba a tradición de Rosalía de Castro, Curros Enríquez e Eduardo Pondal. Por isto, moitas veces a esta poesía se lle chamou como Segundo Rexurdimento ou a xeración entre dous séculos. Algúns dos autores que se inscriben dentro desta tendencia incorporaron algunhas innovacións, pero sempre coa tradición de base. Destacamos dous principalmente: Antonio Noriega Varela e Ramón Cabanillas. Antonio Noriega Varela era coñecido como poeta da montaña e Ramón Cabanillas como poeta da raza. Así que agora, como xa comprendemos o contexto xeral, que, repito, nos vai servir para os 4 primeiros temas, podemos pasar a falar un poquinho máis destes autores. Antonio Noriega Varela, como xa dicíamos antes, foi chamado o poeta da montaña, e foi, dos dous autores que temos que estudar, quizáis o que menos innovación se introduciu. Seguía as correntes principais do Rexurdimento, co popularismo, o costumismo e o sentido cívico, pero, por outra banda, tamén tiña influxos do modernismo e da literatura portuguesa. Dentro do seu estilo compre destacar que escribía con versos curtos e que defendía un galego achegado ao galego falado nas aldeas, o galego rural. Ao longo da súa vida escribiu unha soa obra, que é esta que temos aquí. Primeiro comezou titulándose Montañesas, pero cando o autor cambiou un pouco o seu estilo, decidiu retitulala e chamala do Ermo. Así, temos dúas tendencias principais dentro da poesía de Antonio Noriega Varela. Primeiro comeza cunha etapa de costumismo, máis ruralista, descriptivista, para máis tarde pasar unha etapa máis lírica, chamado lirismo da natureza. Na primeira etapa, cando a súa obra aínda se titulaba Montañesas, facía unha poesía que describía a vida rural dende unha óptica moi conservadora e tamén tiña unha certa tendencia cívica, reivindicaba valores próximos ao agrarismo, que xa miramos antes. Dentro da tendencia do lirismo da natureza, a súa obra volveuse moito máis culta, máis refinada e falaba cunha actitude franciscana. Que quere dicir isto? Pois unha actitude propia dos monxes franciscanos. É dicir, que se fixaba nas pequenas cousas. Non lle cantaba a montañas grandes que viran a acontecer grandes feitos históricos, senón que lle cantaba, por exemplo, as floriñas dos toxos, con tenrura, con amor, e tamén facía grandes reflexións sobre a soidade, dun xeito moi intimista. Como xa dixemos antes, nesta etapa estivo moito máis preocupado pola forma, introducindo cultismos, coidando moito máis a musicalidade. Tamén tivo outras liñas, como a liña satírica, pero estas non chegaron a ser recompiladas en ningunha obra e tampouco temos que estudalas. Pasando a Ramón Cabanillas, como xa dixemos antes, este foi considerado o poeta da raza. E este foi un pouco como a contraposición de Antonio Noriega Varela. De feito, na vida real, nunca chegaron a levarse demasiado ben. Mentres que Antonio Noriega Varela defendía un galego rural, próximo que falaban as xentes da aldea, Ramón Cabanillas defendía un galego literario, afastado do oral, rexeitando vulgarismos, reducindo formas dialectais. Ademais, Ramón Cabanillas foi un autor moito máis modernizador, e aínda conservando a inquedanza de Rosalía de Castro, o celtismo de Eduardo Pondal e a protesta de Curros Enríquez, introduciu moitos máis elementos modernistas. A hora de achegarnos a súa obra, varios autores propoñen distintas clasificacións. Por exemplo, hai xente que a divide en poesía lírica ou poesía narrativa. Porén, eu vou dividila en 4 etapas, que serían a etapa pregaleguista ou agrarista, a etapa galeguista, a etapa mítica
e a etapa de posguerra. Dentro da etapa pregaleguista, ou etapa agrarista, destaca a obra Vento Mareiro, e continúa coa temática do rexurdimento, sobre todo coa temática próxima ás reivindicacións de Curros, que faría que moitos autores o considerasen despois como o herdeiro natural deste, e establecía unha oposición clara entre o cacique, unha figura negativa, e o labrego, unha figura positiva. Porén, nesta etapa non só continuaba co sentido cívico de Curros, senón tamén co intimismo de Rosalía. Algúns destes poemas chegaron a converterse en verdadeiros símbolos populares de reivindicación, como por exemplo que vos lin antes, que sería o himno da asociación Acción Gallega, unha asociación agrarista. Pasando á segunda etapa, a etapa galeguista, temos a súa obra Da terra soballada, que seguiría cunha continuación das reivindicacións, o xeito de Curros, pero neste caso a oposición non sería entre cacique e labrego, senón entre Castela, como termo negativo, e Galiza como termo positivo. Na etapa mítica atopamos unha das súas obras máis coñecidas, Na noite estrelecida. Nela fai unha revisión da materia de Bretaña, o rei Artur, os cabaleiros da Táboa Redonda, Merlín, pero dun xeito actualizado e galeguizado. Emprega toda esta temática mítica para facer unha reivindicación de Galiza como unha nación. E por último, temos a etapa de posguerra, na que hai obras como Os Amos ou Da miña zanfona, nas que a súa poesía está chea de desenganos, de morriña. Estes serían os dous autores máis relevantes da poesía dende 1916 ata 1936 dentro das Irmandades da Fala. Como xa vistes, os autores que nesta época escribiron non o fixeron dun xeito moi innovador, senón que máis ben continuaron as liñas da tradición galega previa. Máis tarde estudaremos outro tipo de poesía dentro desta mesma época, que é a poesía de vanguardas, a cal xa rachou moito máis coa tradición e propuxo un novo xeito de concibir a arte. Pero iso xa toca para o tema que ven. Así que un saúdo e moitas grazas por verme outra vez.